voceiro do Partido Popular falou de todo, menos do fundamental, que nos explique por que, si hai un proxecto de posto en funcionamento dun tramo cun sistema de seguridade que é o RTMS, por que se pon en funcionamento sin ese sistema de seguridade que os técnicos propoñen como idóneo para a seguridade dese tramo. Eso non o contestou. Por que? Por que se adianta? Porque non se licita, se instala o RTMS, se ve a compatibilidade cos tres e se pon en funcionamento o servicio. Por que? Se cadra porque xa pasarían as eleccións e entón non poderían facer o que fixeron, que é un acto preelectoral. Simplemente por eso. Se non, explíquelle a calquer cidadano por que hai un proxecto que conta con unha serie de características, entre elas o sistema de seguridade RTMS. Pero se adianta un ano como mínimo a posta en funcionamento, por que? Por que? Eso non o explicou. Por que? Por que a Unión Europea escolle o RTMS e non outro sistema de seguridade para toda a Unión Europea? Será porque é o que consideran idóneo. Por que se pon o RTMS nas líneas de alta velocidade? Porque o sistema de seguridade idóneo. Ademais, non hai ningún experto que negue que co sistema de seguridade RTMS o accidente de Angrois non teria ocurrido. Co sistema de seguridade RTMS o accidente de Angrois non teria ocurrido. E de feito, o señor Catalá, o ministro de Xustiza, para non saber goña, dixo isto: habrá un antes e un despois. Habrá un antes e un despois, e despois dixo que daquela hai que instalar o sistema de seguridade neses tramos. É que o señor Catalá estaba mentindo aí, estaba enganando a cidadanía. Por que, dicindo despois de habrá un antes e un despois, di que é preciso instalar o sistema de seguridade de RTMS? Será porque consideraba que era o mellor sistema para garantizar a seguridade das persoas? Non, é que foi moi sinxelo. Aquí había que inaugurado antes das eleccións. Punto e pelota. Nada máis. Ese é o respeto que teñen vostedes pola seguridade das persoas. Nada máis. É que non hai ninguna razón maior. Igual que toda atrapallada, como decía a voceira do Bloque Nacionalista Galego, de posto en funcionamento dunha liña. A rectificación da non sinalización que teñen que pedir os propios profesionais, porque ainda decimos, os propios profesionais son os que van a sufrir despois, en caso de accidente, as responsabilidades, non os de arriba, os que cobran os outros millonarios, e teñen que rectificar. Eso é unha atrapallada, evidentemente. Igual que unha atrapallada, pregunten como funciona a estación de Padrón. A ver como funciona. Como funciona, eso é unha atrapallada. Porque, por non esperar seis meses máis, había que inaugurar como fose. Pregunten como funciona, xa saldrá este día como funciona a estación de Padrón. Unha chapuza terceiro mundista. Entende? Simplemente polas prisas electorais. Por lo tanto, o que deben de explicar vostedes é por qué. Unha cuestión de sentido común, que é acabar completamente o proxecto, e cando este acabado o proxecto con todas as características definidas, se pon en funcionamento o servicio. Por que se ten que poñer antes de que se conte co sistema de seguridade diseñado para esta línea? E iso seguiremoslo preguntando ata que nos contesten con algo de honestidade. Non hai ninguna razón para facer o que vostedes fixeron, ninguna, de poñer en risco a vida das persoas simplemente por intereses electorais. Gracias, señor Sánchez García.